Mariola, boas tardes, boas tardes tanto os que estades aquí na sala como a todas e todos os que estades conectados a través de internet e que estades escoitando esta grabación a posteriori. Para min é o meu primeiro acto público como novo decano do Colexio de Arquitectos de Galicia e pedinlle a Carmen, de feito, facer esta brevísima introducción para mostrar o apoio expreso a unha iniciativa que este Clube de Lectura e Mulleres que leva sendo un pouco unha referencia dende a súa posta en marcha. Penso que o compromiso do Colexio de Arquitecto nestes aspectos durante anos quedou fortemente demostrado, pero, desde logo, esta nova visibilidade a través destes debates, destas mesas, destas lecturas compartidas entre diferentes autoras, penso que abriu novos camiños que nos están beneficiando a todos. Así que simplemente quería estaros aquí presente, darvos de novo as gracias por estar aquí e felicitar a Carmen por esta nova convocatoria. Aquí se funciona o micro. Está ben, todo? Vale. Benvidas a todas e a todos. Benvidas a xente que está nas redes. Temos outra edición do Clube de Lectura. Este é o Clube de Lectura que digamos que remata a temporada. Creo que é un Clube de Lectura especial entre Marilala Alexandre, que, bueno, sabedes todas que Premio Nacional de Narrativa, ca novela que hoxe imos repasar xunto con Teresa Tauas. Non dubidaron ningún momento en facer esta reunión de hoxe, que creo que será moi interesante misturar este encontro, ¿no?, entre escritoras e arquitectas. Bueno, Teresa tamén, como xa participou no Clube de Lectura, xa sabes. E Marilar me fai así porque Marilar, non sei... Escoítase, nunha nota de prensa que me pasou un amigo xornalista, bueno, se susfraga da voz, pois creo que a primeira nota de prensa decía Premio Nacional de Arquitectura. Ah, eso é verdad. É fantástico, encantaríame xuntar esa lista de premios que teño. Pero creo que corregimos, por lo menos dende colexio. Bueno, fago un pequeno repaso corto do currículum das dúas, porque sempre me reñides as que participades porque faise demasiado longo. Marilala Alexandre estivo vencellada a enseñanza secundaria e tamén traballou como no ámbito da bioloxía, impartindo a materia de didáctica das ciencias na Universidade de Santiago de Compostela. Tamén ten unha colaboración habitual en revistas literarias. En estes momentos ten unha columna semanal no diario Nós. Bueno, todas sabedes que comezou os seus pasos ca literatura infantil e xuvenil, gañou o Premio Merlín e xa entrou no ámbito da escritura para adultos. Destacan os títulos como as novelas de Teoría do Caos, o poemario Mudanzas. Obtivo diversos premios, pero se nos centramos na novela das malas mulleres. Tamén temos a Teresa Tauas, que Teresa Tauas, o primeiro que vou dicir, que estamos no Clube de Lectura, que foi unha das participantes do Clube de Lectura en unha edición en Pontevedra. Bueno, a Teresa Tauas, xa no colexio casi non temos que ter presentación, é arquitecta por a Universidade Nacional Autónoma da Cidade de México, doctora en Arquitectura por a Escola Superior de Arquitectura da Coruña, e tamén foi decana do Colexio de Arquitectos de Galicia e conselleira de Vivenda, todos os nomes das consellerías. Así que eu xa non teño nada que facer aquí con estes dous currículos. Levántome e invítovos a comezar a conversa en torno ás malas mulleres. Moitas gracias. Pois, normalmente nestas cousas comezarías ti, digo, se te parece ben. Ben, escoítase ben? Sí.
Primeiro e antes de nada, dar as grazas ao Colexio Arquitectos, a Luciano, nesta primeira presentación como decano recién elexido do Colexio Arquitectos, pero sobre todo a Carmen e a Elvira tamén, porque han feito un traballo que ás veces parecen pequenas cousas, estas clubes de lectura, ou hai mulleres, pero finalmente son eses xestos que mudan e que trastocan dinámicas. Por primeira vez comezouse a amosar mulleres arquitectas e iso despois chegou a Madrid o Consello Superior dos Colexios de Arquitectos de España e converteuse nunha cuestión xa a nivel de todo o Estado. Por lo tanto, hai que recordalo e hai que agradecelo. E estar aquí con Marilar é unha caste de son, e vou dicir por qué. Porque este Nadal, o meu fillo, agasallome con este libro, co teu libro, sí? En Nadal, tiña aí, no, comecé a lelo en xaneiro. Cando lía, dicía, pero que que maravilla de libro, que fermosura de libro, que forma de manexar a linguaxe. Era como te iba levando, como te iba introducindo nesa vida desas mulleres de finais do 19. E de pronto, eu non sei por qué, para mí pásame de nena Marilar, que cando leo, cando estou traballando, teño unha caste, eu levo sempre comigo como unha banda sonora dentro da miña cabeza, debe ser que tema da música, toco piano, é ten unha cuestión da música. E a par que li o teu libro, iba lembrando a unha canción de Silvio Rodríguez que se titula Mujeres, que ten unha parte que di me han estremecido mujeres que la historia notou entre laureles e outras desconocidas gigantes que non hai libro que las aguante. Porque este libro hai mulleres que a historia notou entre laureles como Juana de Vega ou Concepción Arenal, pero hai mulleres desconocidas, xigantes, que non hai libro que as aguante, porque son as historias de tantas mulleres aquí, en todo o mundo, porque cada día que seguimos lendo a prensa, as mesmas cuestións, as mesmas feblezas, as mesmas problemáticas, finalmente. Por lo tanto, este libro, para min, é unha caste de un tesouro, non? Que atopeo o día de Nadal aí para min. É un luxo estar xunto a ti, Marina. É un luxo que me permitiron estas mulleres, por lo tanto, eternamente agradecidas a elas e a ti, evidentemente. Moitas grazas. Ben, pois, eu teño que dicir que é un placer estar aquí convosco. O primeiro proxecto de investigación que tive na Universidade de Santiago, despois da tese, eu son bióloga, pero fixen a tese en educación, en didática das ciencias, sobre a aprendizaxe da evolución. E o primeiro proxecto que tiven despois de ler a tese, que era en 1990, financiado, un proxecto pequeno, era sobre a elección de ramas en formación profesional e a elección de materias. Fixéramos unha pequena pesquisa bibliográfica, despois un estudo nos centros de ensino que non vos vou, tamén de libros de texto, para ver como se representaba as mulleres en ciencias, porque formación profesional é o burato negro máis grande, segue sendo onde hai máis diferenzas, onde hai máis hai algunhas especialidades que son escollidas só por rapaces ou case só, como electrónica, mecánica, tal, e outras que son consideradas femininas. Por que vos conto isto? Diréis que ten que ver coa arquitectura. Porque unha das cousas era un análise de que ocorría nese momento nas carreiras científicas, pero especialmente nas enseñarías e a arquitectura. E en 1990, a media das enseñarías, das alumnadas enseñarías, era o 5%. En arquitectura era un poquinho máis, sempre foi un pouco máis. Ben, nese ano tamén as catedráticas da universidade eran o 5% tamén.
E no ano 2005, cando eu despois de pasar, bueno, xa sabedes o que é a universidade, por moitos chanzos, cheguei á catedrática da universidade, éramos algo menos de 25. Entón, quero decir que a cuestión da, en fin, a presenza, non, das mulleres arquitectas, pois é algo que me interesou, igual que me interesaba todo que tiña que ver con as diferenzas, non, de xénero, que están nese primeiro proxecto. Despois cheguei a un departamento, entrei nun departamento de didática e ciencias onde eran todos homes. En Lugo había unha muller, pero aquí non. E entón, realmente, mudei de liña de investigación por argumentación e outras cousas. Entón, pois moi agradecida, moi contenta de ver que hai tantas arquitectas, coñezo algunha, como Cristina, non? Incluso estiven dentro dunha das casas que ela restaurou. Pero estou contenta de ver iso, non? Claro, decía Teresa, lembraba moi ben esta canción de Silvio Rodríguez, non? E efectivamente, pois na novela hai as dúas cousas, non? A min sempre do que me interesou escribir é da violencia social. Non quero dicir que todos os libros sexan sobre eso, pero gran parte. E a violencia social é a violencia exercida sobre colectivos, ao contrario da violencia física, que é a que se exerce de forma individual. E, bueno, a novela negra, os tiros, os asasinatos. Teño unha novela negra tamén, pero é unha presa de terra. Pero, basicamente, esa novela sobre grandes grupos que moitas veces é invisible e que moitas veces ni sequera as persoas que a experimentan, pois perciben dese modo. Sabemos que durante moitos anos as mulleres estaban un papel secundario, pero non o percibían como violencia, percibían como estado natural das cosas, e ainda moitos países en que ocorre isto, e tamén aquí, non vamos a dicir. E eu aquí distinguiría o que son dereitos, que creo que hai un consenso, xa sabemos que non entre o 100% da xente, pero hai un consenso grande en que temos que ter as mulleres e os homens os mesmos dereitos, pero non hai ese consenso social, esa representación social de que non temos que ter máis deberes. E as mulleres normalmente asumen máis deberes. Entón, quero dicir que interesándome nisto, pois un aspecto especial, e é o que dicía Teresa, de dous tipos de mulleres, son as mulleres e as persoas das que non se ocupou ninguén. É dicir, vidas que quedaron completamente esquecidas e son a máis grande parte, porque sabemos ademais como se ensinou a historia fixándose pois en persoas que en batallas, en reis, etc. Non? Por iso me interesou a historia da galera desde o primeiro día que lin algo sobre ela, que foi entre decembro de 19 e xaneiro de 2020. Eu estaba acabando nese momento con María López Sández un libro de ensayo, Movendo os marcos do patriarcado, o pensamento feminista de Emilia Pardo Bazán, vexo que é unha xente que o coñece. E entón, estábamos lendo biografías de Pardo Bazán, pero tamén a biografía de Ana Caballé, de Concepción Arenal. Vou non chamar Concha, porque ela asinaba as cartas como Concha. E entón, nesa biografía de Ana Caballé, que son estas, lín unha frase que foi como se me dese unha alabazada, que era: Concepción Arenal foi visitadora de prisións no cárcere da Galera, na Coruña, onde había 300 mulleres. E eu ignoraba completamente iso. Non é que ignorase eu. Pouco despois empecé a preguntar a xente de Coruña. Eu ando na Academia Galega e entón pois pregunté como a 20 persoas de Coruña: por que se chama Galera a Rúa Galera? Eu non sei se aquí hai alguén de Coruña, seguramente por streaming sí, pero a Rúa Galera está ao lado
da Praza de María Pita, ao lado do concello, como se aquí falamos da Rúa da Raíña. E digo esta porque é unha rúa que ten moitas, moitos bares. De feito, hai unha taberna que se chama Taberna La Galera. De feito, eu, na xente que preguntei, a pregunta era por que se chama Galera, a Rúa Galera? Só unha persoa, só unha, Xulia Santiso, conservadora da Casa Museo de Emilia Pardo Bazán, na Academia, díxome, porque estaba o cárcere da Galera. Foi a única persoa que sabía. Das demais, unha persoa nova incluso díxome, será pola taberna, non? Será pola taberna que é moi antiga, decir, ao revés, claro. Pero, e o resto da xente non tiña nin idea. En Santiago de Compostela hai unha Rúa Galeras tamén. Ben. Despois comento iso. Entón, pois, dicen, haberá que escribir algo sobre isto. E xa no primeiro momento imaginei que estaría Concepción Arenal e que habería unha rapaza nova. Nova, despois, tiña 15 anos, era a idade máis nova que estaban cos adultas e que habería un conflicto entre esa rapaz e Concepción Arenal. Por qué? Pois porque Concepción Arenal, Concha, era unha muller visionaria. Era unha muller que tiña un proxecto para os cárceres e para outras cousas, pero para os cárceres, que podemos resumilo en que a xente que está nunha cadea despois ten que sair e reincorporarse á sociedade. Pero claro, isto que hoxe ya temos un nome que é reinserción, e daquela o nome ni siquiera existía, non? Ela chamaba lle regeneración, xa vos das conta que é o mesmo. E entón, ela tiña esta idea, e era unha muller inteligentísima, visionaria, pero ao mesmo tempo era extraordinariamente religiosa. E entón, para ela, os delitos e os pecados pois eran case a mesma cousa. O sea, delito contra a lei, pecado contra Deus. E especialmente a idea que ten das mulleres, porque escribiu unhas cartas aos delincuentes, isto está no centro da novela, mentre estaba ali na galera, e as cartas que se publicaron xusto o ano que a ela acesaron, cartas a los delincuentes, teñen unha parte que as mulleres delincuentes. E esa parte, que hai varios párrafos que están nun capítulo da novela, non os toquei, o único que fixen foi traducilos ao galego. Na edición da novela en castelán están tal como se escribiu ela, pois fala de monstros, de feras, é dicir, falando de infanticidio, do aborto, porque ela ten a idea, e o di ali, de que as mulleres son moralmente mellores que os homens, e que as mulleres, por tanto, que son anxos, pois cando fan eso, literalmente convértense en monstros. Esta é unha idea moi perigosa, pero que aínda segue hoxendía. E aínda hai a idea de que as mulleres temos que ser mellores que os homens. Por eso de aí que teñamos máis deberes nos cuidados, fillos, tal da xente bella. Eu non quero ser máis boa que ninguén. Eu quero ser tan mala como os homens malos, si é necesario. Non creo que teñamos que ser máis boas. Eu espero que Teresa estea de acordo comigo. Porque aparte, a veces, este libro aparte a fermosura da linguaxe, non da esa poética, como utilizo este a lingua, non se ten unha fermosura. Hai a figura de Pepa Loba, que os que somos, venimos do rural, de Pepa Loba falamos despois. De nenos, escoltamos en a miña casa, sempre que era pequena, era como as miñas abuelas falaban da Pepa Loba, era como... A micro. Dicir nada, que comentaba que neste libro fermoso, pola súa linguaxe, como escribe Marilar, pero hai un persoaxe que os nenos e as nenas que vimos do mundo do rural, porque os nosos, pues, nosos avós, os nosos pais, os nosos nais, sempre tivemos na cabeza que era Pepa Loba. Eu, cando era pequena, as miñas avoas en Biarice, no Carballiño, sempre o rollo de Pepa Loba, aquela que tiña esa tía que será de Dios, non? Porque era... contaban cada cousa que, verdade, dicir, para mí, de nena, a muller forte que tiña no meu imaginario era Pepa Loba,
porque eran las historias, eran tremendas, además dirigía bandidos, andaban por aquellos montes y decían, será como copiar, a revolucionaria total. Acta de bautismo de Pepa Loa. Estás ahí, mira, claro. Claro. Entonces, Pepa Loa es un elemento importante por la libertad, por ese punto de subversión o establecido también. Pero yo creo que están aquí todas las mujeres, estamos todas nos aquí, ¿eh? Y está el mundo entero aquí, Marilar, porque mira, en estos días, en estos últimos días, dos o tres días leí una noticia tremenda, ¿no? De varias nenas que envenenaron en Afganistán, ¿no? Es decir, las mujeres estamos ahí siempre como con esa violencia social la que hablaba Marilar, ¿no? Con ese tremendo papel siempre de la febleza, ¿no? Entonces, en esas ocasiones, ese papel que replique muy bien aquí en el libro, Marilar, es como siempre, las que le abren puertas a las mujeres, siempre son mujeres. A ver, no 100% de los casos, pero, Ana, mira, pero aquí efectivamente hay una cosa interesante, que hay estas mujeres que, como decía, son mujeres las que no sabemos o nombre, o único nombre que sabemos. Las 300 mujeres que estaban en la galera es justamente o de Pepa Loa. Después comento esa copia de acta que me dio Andrea Porto de la banda de Loa, una amiga música de banda de Loa. Pues claro, resulta que yo intento empezar a buscar algo, documentación, y después si vos dais cuenta, sabes qué hacemos, y parece que pasó mucho, pero 2020 o ano de confinamento. E eu empezo a novela justamente no confinamento. Falei por teléfono coa persoa que máis documentación tiña, morreu nestes anos, que Guillermo Escriga, se mellor alguén o coñeceu. Era amigo da familia de Arenal e era o que máis documentación tiña de Arenal. Cando se fixo aquí a exposición que organizou a Universidade de Santiago sobre condición Arenal, e a universidade en 2020, que foi 200 anos do nacemento, pois el prestou moitísimas cousas. Entón pregunteille, hai algo na documentación que teñas, algo sobre a galera e o tempo de Arenal na galera? E entón el me dixo así, taxativamente, non hai nada, Marilar, e ademais non vas a encontrar nada. Por qué? Pois claro, porque é unha cuestión incómoda, porque algo son estas cousas que a xente pois lle gusta meter debaixo da alfombra. Os cárceres son un fracaso da sociedade. É como agora, pois, cando morren os inmigrantes nunha patera chegando aquí, ás costas de Canarias ou a Italia. E entón eso rapidamente eliminado das novas. É mellor que se queden máis alá dun arame de espiños en Turquía, non? Que non pasen aquí. Pois o mesmo pasa con estas mulleres da galera. Que ocorreu? Despois, xa digo, chegou o confinamento e o que tiven foi a fortuna de descubrir uns documentos que estaban e están inéditos. A ver se un día teño tempo para un artigo sobre eles, que son as memorias da Sociedade da Madalena. E isto tamén, Carmen, pois podemos pasar porque claro, decía Teresa, hai mulleres que axudan a outras mulleres, é que unha das cuestións que foi pois unha parte desta violencia, desta violencia social, é a exclusión do coñecemento, negar o coñecemento. Isto se fixo coas mulleres e se fixo cos pobres. Eu, despois de escribir a novela, porque, ben, estiven lendo máis cosas sobre iso, encontrei, está en internet, porque os ingleses o teñen todo, encontrei unhas actas do Parlamento Inglés de 1808-1809, no que un parlamentario propón que se creen escolas parroquiais para ensinar a ler os nenos. Non sei se son nenos e nenas, porque en inglés é children, é bastante difícil saber. E entón o Parlamento inglés rexeita isto.
din que vai ser moi caro, que habería que poñer impostos, pero a argumentación máis longa é un diputado que di é que se aprenden a ler non estarán contentos coa súa sorte, non estarán contentos co destino que teñen a sociedade que é o de ser serventes e o de traballar na agricultura. Estarán disgustados, volveránse facciosos, faxios. Incluso poderán ler panfletos subversivos. Entón, é mellor que non aprendan a ler. O sea, que non pensemos que non se ensinaba a ler pola rutina, era unha cousa deliberada. Narciso de Gabriel, que é un profesor da Universidade de Coruña, que é o que escribiu sobre a historia de Elisa e Marcela, que, por certo, hoxe é o aniversario. Me parece que foi 8 de... hoxe, lín algo de aniversario, pero estou pensando que foi en xaneiro. Algo pasou en xuño tamén de Elisa e Marcela, pois Narciso estudou como se... a educación no século XIX, e no cambio de século, un pouco despois do tempo da novela, os inspectores contan o que lle din os mestres, e os mestres protestan porque os pais dinlle a nena, miña filla, non lle ensine a escribir. As primeiras letras que saiba asinar, pero non lle ensine a escribir. Vamos a deixalo, se queredes, despois comentamos por que podía ser isto, non? Oh, recording in progress. Entón, que o que se pode facer para ensinar a ler a estas mulleres? E aquí veñen estas mulleres que nese momento, sendo mulleres de clase fidalga, vamos a dicir, a ver, de clase fidalga, de orixe fidalga, algo era Arenal. Juana de Vega non. Juana de Vega era de clase plebea, absolutamente. O pai, fillo de solteira, de Monforte, marchou aos 14 anos a Cuba, que pasa que fixo cartos, e a nai tamén, Martínez, chamase de apelido, xa se ve que non era un deses apelidos. E Juana de Vega xa tiña experiencia en organizar sociedades, porque cando se puido facer, a ver, cando escribín a novela, unha amiga que é escritora, que eu admiro, que quero moito, que me quere moito, puxo nunha das redes sociais, estou empezando a ler este libro de Marilar Aleixandre, pero eu a Juana de Vega non teño moita simpatía porque era unha beata. Ben, despois, ao cabo de varios meses, encontrei e dixome, estou totalmente enamorada de Juana de Vega. Dixendo, estupendo. Por que Juana de Vega organizaba estas asociacións de mulleres? Porque as mulleres non lles estaba permitido participar en política, que parece que esquecemos, Carmen. Entón, isto é o primeiro que organizou ela, que foi a Asociación de Señoras de Beneficencia. E é moi simpático, se mirades o que di no regulamento, di, poden pertencer a Sociedade de Beneficencia todas as señoras deste pueblo, espero que non haxa ninguén da Coruña escoitando, porque o pueblo é Coruña, pero ben, nese momento era pequeno, tiña como 30.000 habitantes, que queiran dedicar os seus esforzos á orfandade e a humanidade doliente, está en castelán, non? Para min isto non foi moi significativo, pero ben, vivo cun home que é de historia, entón dixo, humanidade doliente, isto é absolutamente liberal. Para non poñer que? Creo que non se pon, cando se pon eso, para non poñer pola caridade cristiá. E por iso, na Coruña, en outros sitios, todas as forzas vivas se puseron a escribir cousas contra Juana de Vega. Ben, é un exemplo, non? Para que vexamos que difícil pois era todo. Con todo, esa sociedade conseguiu que destituíran a un gobernador. Está contado na novela, pero é histórico, isto o conta Concepción Arenal. Por qué? Porque había unha corrupción e o pan que daban os nenos era... Pero eu o que ia era o que pasa na galera. E entón, tomando modelo diso, montan a Sociedade Madalena. Entón, eu encontro isto en internet, recordo que estábamos no confinamento, en Galiciana. E vexo que di, memoria de la Sociedade da Madalena. Oh, están dous sitios, Fundación Penzol e Biblioteca dos Franciscanos. Estamos ao lado, a Biblioteca do Convento de San Francisco, que é antiquísima, maravillosa, que vos recomendo que un día vayades e podedes. Pechadas.
porque tardaron en abrirse até primeiros de xuño. Chamei a Penzol, porque, bueno, chamei a unha persoa que traballa na Penzol ás veces e me dixo que ia estar pechada máis tempo porque acabarase o contrato, algo así. A persoa que estaba e que o confinamento pois non renovaron a ninguén, algo así. E entón eu, con toda a miña cara dura, pois presenteime un día no convento. Cando abriron, o día que teóricamente abrían, estaba pechada cal e canto, metinme por esa porta grandísima, aí son pequena, que queda o hotel, e entón preguntei si podía subir á biblioteca. Dixeronme que estaba todavía pechada, pero amabilísimamente dixeronme, pero pode falar por teléfono coa bibliotecaria, que é unha muller, Carmen Martínez, está nos agradecementos. Carmen díxolle, díxome que lle mandase un correo electrónico, que o que necesitaba, mandelle a referencia. E agora non quero facer moito sangue coa Xunta, pero o mellor isto non vos sorprende. A Xunta encargoulle, Teresa, pon cara de que non me vai sorprender nada o que digas. Eu estaba na miña casa, estaba xa xubilada, pero sempre hai burocracia para a universidade, porque o estar ad honorem tiña que contar todo o que fixera no anterior. E eu no 19 estive en 11.000 sitios. Empecei en Corea, convidada a un congreso, e acabei en Vietnam, convidada a outro congreso. Entón estaba contando todo o que fixera os artigos e tal, e chegaban a mensaxe de Carmen: Marilar, sinto moito, pero a asignatura, sabedes o que se pon, que identifica un libro, un folleto, de galiciana non é a nosa, porque eles, bueno, isto que se chama, pasaronlle a outra empresa, subcontrata, pasaronlle a outra empresa e a empresa decidiu facer a súa propia signatura, co cal pois non está. Dice, así que a ver se o localizas na Penzol. E eu, vale, seguín facendo papéis burocráticos e ao cabo de media hora entra outra mensaxe. Ah, eureka! Tiven unha intuición, non creo nas intuicións, creo pouquísimo, porque además tedes que ir ali, que é un sitio onde hai milleiros de libros, pero milleiros, porque fixadevos que ese convento foi fundado por San Francisco, non? Pisos e pisos, libros polos chanzos da escaleira, porque xa non caben, non? Entón, pois, tive unha intuición e encontrei, non? Hai dúas, non unha. O que pasa é que estou lidando con periféricos obsoletos. Desto seguro que sabedes algo tamén. A ver se consigo que o escáner funcione e mandocho despois. Ben. Maravilloso, porque con isto temos un montón de información, porque sabemos, por exemplo, que tiñan que comprar leite, podedes ver nas contas, leite de burra, leite de tal, o caldo para os nenos, porque a comida era insuficiente, porque lle daban a metade dos adultos. Sabemos que estaban os nenos, que eu imaginaba. Sabemos que xa sabíamos que Concepción Arenal era enormemente religiosa e que os maior cantidad de cartos cera para oratorio e cousas así. Sabemos tamén que elas compraron 12 lousas escolares, pizarras, aparece aí, e libros. E sabemos, porque o día a memoria, que o alcaide da prisión proibiu as clases. Por qué? Pois despois podemos especular. O que eu non sabía cando escribín a novela é que o alcaide era Benito Viceto, galeguista famoso, pero, en fin, un rabudo de carai, vamos, moi mal carácter, tiña broncas con todo o mundo. E igual, quero dicir, o que houve é a exclusión, e como unha persoa decide que esas clases desaparecen. Entón, pois, así é un pouco como fun, pois, escribindo a novela durante o confinamento e durante ese ano, e xa digo, centrada nesta cuestión de o conflicto que pode haber entre unha rapaza que está presa, vou facer spoiler, pero creo que non importa moito para a xente que aquí que non a leu, para acompañar a súa nai a abortar. Isto eu decidí no tarde, levaba 12 capítulos escritos na novela, cando xa se puido viaxar á aldea, e entón encontreime coa familia en toda, que a casa
Natal do meu, compañeiro son de Madrid, realmente. Nací na Rúa Odones, non? E ali, pois, unha das miñas cuñadas, creo que ti coñeces os López Facal, unha das miñas cuñadas preguntoume, porque eu contadeis algo, estou escribindo isto sobre a galera, e que fixo a rapaza para estar na galera? Dixen, ainda non o sei, a ver, que non o soubese, que non o decidira, tiña varias opcións. E entón, Soledad López Facal, médica, dixome, pois podías basearte na historia da, da aboa, da, en fin, da compañera do seu fillo, Laura Losada, tan nos agradecementos tamén. Porque esta muller, a historia que estaba contada, esta muller, acompañada dunha filla que tiña 8 anos, era moito máis nena, foi 3 veces a abortar entre o ano 51 e 53 e a última vez morreu. E, en fin, pois terrible esa historia. Esta muller tiña 8 fillos, máis que na novela. Eu disminuí o número porque manexar moitos personaxes é máis complicado. Pariu 10 fillos desde os 17 anos ata os 35, así, que tiña cando morreu. A muller real e a da novela, máis ou menos. Vivían 8, vivían nunha casa de terra cerca da Torre de Hércules, no barrio da Torre, sen luz e sen auga. No ano 53. É que ás veces isto esquecese e a xente pensa que, sobre todo nas cidades, o home tiña un traballo moi precario, tamén parecido ao da novela, non tiña que darlles de comer. Había moitas mulleres que abortaban pola fame. Tamén había outras pola cuestión da honra, todo isto, pero pola fame. Non hai estatísticas, non podemos sabelo. E que ocorría? Que no ano 53 era exactamente igual de ilegal abortar que no ano 1863. 90 anos despois era o mesmo. Eu creo que aí tamén ten que ver a cuestión de clase. Por que? Por que digo isto? Porque non sei se leste este ano deronlle o premio Nobel a Nier, non. Bueno, agora xa, sí, xa temos outro o ano pasado. E un dos libros máis famosos dela é un que se chama L'Evènement. Eu creo que se chama El acontecimiento en castelán, así como se chama a película. E ela conta que tivo que abortar no ano 63 ou por aí, 1963, e as dificultades que tivo. O sea, que non encontraba ninguén e que ao final o fixo non nun médico, senón nunha muller que a primeira vez non expulsou o feto, a segunda deixou na medias e acabou tendo unha hemorraxia. Ben, é duro, o libro. Pero o que quero decir é que probablemente, penso eu, foi porque Ernaux viña dunha clase social humilde. E aínda que estaba na universidade non tiña eses contactos, porque nos anos 60 e 70 en España, bueno, Francia foi Simone Veil no 75, pero en España abortábase no médico, o sea, a xente de clase alta, quero decir. Claro, que a xente da miña xeración ou abortamos, ou acompañamos a xente a abortar, ou reunimos cartos para que abortasen, non? Entón, de xente que coñezo que abortou nese tempo, en Madrid, desde logo, había un médico que facía abortos, non vou decir a rúa, nin tal. Entón, son condicións completamente distintas. É dicir, abortar sempre un trago duro, pero se fai nun médico, pois nunha clínica é totalmente diferente. Outra persoa que coñezo, por exemplo, que tivo 3 fillos e despois fixeron a vasectomía ao home, pero parece que non lle fixeron ben, quedou embarazada outra vez de xemios e foi a abortar a Londres. Para iso tiñas que ter, ou sea, entón a clase social tamén importa, non? E entón, unha vez máis, volvemos á historia da xente excluída, non? E aí, pois, en fin, a historia pola que xisca, pois está na galera. Quería comentar o de Pepa Loba, porque vos lo pasei antes, porque falo de Pepa Loba. Pepa Loba non estaba ao principio, no plan da novela. Que pasou?
O que pasou é que eu buscaba documentación no momento do confinamento, eu tiña un par de biografías de Arenal e nunha delas hai cartas, pero en internet están as cartas ao músico Jesús de Monasterio. Nunha desas cartas di, bueno, está reproducida, ¿no? Porque as cartas da novela, menos as do primeiro capítulo, son todas tal cal traducidas. E entón di que aquí está a loba e tal. E entón, pois, dicen, pois terei que meter a Pepa Loba na novela. Pero Pepa Loba, meteuse aí, que vamos, e me descuido, pois desaparecen as outras protagonistas. Teño unha retesía cun amigo que é Antonio Rigosa, un escritor de Lugo, que probablemente a xente de Lugo coñeza, bueno, de toda Galicia, que o que ten Galicia máxica e o Dicionario dos Seres Míticos. E entón, resulta que Pepa Loba está no Dicionario dos Seres Míticos. E eu falo por teléfono con Antonio, que é moi amigo, e digo, oye, pero a ver, ti, ponte, sitúate, unha cosa son os trasnos e os non sei que, e os olláparos, e outra cosa é Pepa Loba, que é un personaxe histórico. ¡Ja! Non, porque é un arquetipo, porque tal, en fin. Pouco despois publicase a novela e eu son un pouco desclasada xeracional, teño bastantes amizades moi novas, son amiga de Andrea Porto, que é unha das da banda da Loba. Claro, eu sabía que a banda da Loba era por Pepa Loba, pero quedo con ela doña novela e dime, pero ti sabes que non somos da parroquia onde naceu Pepa Loba? E eu, non, porque son dúas irmás, Andrea e Marcela, das cinco da banda da Loba, dúas son de ali. E entón, pois dime, vouche mandar, porque temos na miña casa unha copia, non é unha fotocopia, a mellor algún día hai que decirle que vaya e faga unha foto con móvil, pero isto é un mestre que foi o que copiou a acta de nacemento. Na acta de nacemento saberíades non di Pepa Loba, di Josefa de Bartolomé, filla de solteira de Josefa de Bartolomé. Pero agora incluso o concello puso ali un cartel, aquí Pepa Loba, é dicir, ben, non vou comentar máis sobre isto. Entón, e o último que quería comentar, despois pois podemos conversar se queredes, o do mudo coro das malas mulleres, porque a ver, no, na novela alternan os capítulos en que están desde a perspectiva de Sisca, ¿no? Os capítulos que están desde a perspectiva de Arenal. Os capítulos de Sisca, todo o que a súa vida anterior é inventado, como podes comprender, e despois está este episodio baseado nunha historia real, pero recreado. Non sei como foi, porque ademais esta muller, que a quen está dedicada a novela, que é maravillosa, Mercedes Losada, a súa sobrinha quedara de que me ia chamar, pero que eu non sabía é que os poucos días ela caeu con COVID, o marido tamén, e o marido estivo ingresado un montón de tempo, e entón eu non falei con ela até que a novela estaba a punto de ir ao prelo e quería preguntarlle se podía poñer o seu nome, non? Porque hai veces... Pouco despois, a Voz de Galicia, fixo yo unha entrevista, non, cando me deron o Premio Nacional, a principios deste ano, fixo yo unha entrevista na Voz, contando a historia. Pero o que quero decir é que había iso, pero que pasaba coas mulleres que non eran Pepa Loba ni Sisca, non? Como contar esas historias? Entón foi por iso por o que decidín meter eses capítulos o mudo coro, que as mulleres é unha completa contradición, pero son mulleres que non teñen voz e entón por iso toman prestada a voz de Rosalía de Castro nese coro. Entón, pois, por qué? Pois porque Rosalía narrou as penas das mulleres dun modo que as mulleres, tamén os homes, fixeron seu. O final da novela, hai unha feira na que se recitan poemas de Rosalía, último documento. Ensina yo. Entón, esta é unha muller, Oliva Trillo,
que vivía en Toba, que naceu no ano 1926. E esta muller, que apenas sabía ler e escribir, recitaba de memoria este baise e aquel baise e todos, todos se van. O poema para Habana. A verdade é que na casa de Ramón non se poñen de acordo onde aprendeu. E eu xa, cando escribín isto, era, xa hai tempo que morreu, non lle puiden preguntar. Hai xente que di que igual o puido aprender na feira de Senande. A feira, Senande está perto de Muxía, a feira de Gando, a que seguía desde ali. Que, tal vez máis probable fose que aprendese que yo ensinase o mestre republicano de Toba, que era Ángel Camaño Villaverde, que foi asesinado aquí en Santiago polos fascistas no ano 37. Un mestre moi novo. Pero recitaba. Pues esa que quero decir que as mulleres recitaban isto, non sei si nas feiras ou non. Pois, moitas altas. Non sei se Teresa ten unha pregunta máis ou se non, pois vos. Teño así algunhas preguntas, porque hai, imagino que como boa escritora que eres, utilizas mecanismos interesantes, ti farás de que pos voz de Rosalía, pero ao mesmo tempo utilizas tamén frases e partes do himno de Pondar. Aí, por exemplo, se tivese que resumir nunha desas estrofas de do noso himno, sería non desesquecemento. E este é un libro para non dar esquecemento realmente do que pasou, do que pasa, porque este tipo de memorias que quedan aí, que reflicten vidas, pois eso, descoñecidas, pero vidas tremendas, como a de Xisca, como todas esas mulleres que conviven en galeras, que conviven e que sufren, pois porque non hai xustiza, porque unha nena metida no cárcere por acompañar a súa nai a abortar, non? Eses tempos de tremenda pobreza, que tamén reflites moi ben no libro, a pobreza urbana, porque nós temos asociado no noso país a pobreza máis ao mundo rural, pero esa pobreza urbana tamén é interesante desvelala, sobre todo agora mesmo, onde a pobreza urbana é seguramente non somente aquí no noso país, non somente aquí na Galicia, senón tamén nas grandes cidades do mundo, a pobreza humana seguramente é a máis dura, é a máis dura de ver, non? Entón, este tipo, me gustaría que os explicases as regueifas tamén. As regueifas que utilizas continuamente, non? A ver, Pondal, claro, eu referime a Rosalía porque Rosalía utilizas en varios capítulos, pero o primeiro Mudo o cor das malas mulleres chamase Entre os pinos. Eu este poema de Pondal que pilleina entre os pinos soa, Alba de Medo tornou, quiso fuxir máis non puido, que sabe que peixe son. Facía tempo que lle tiña eu ganas a este poema e entón o que fixen foi darlle a volta, poñelo na voz da rapaza violada. Non vou entrar na historia de si Pondal era un violador ou que, porque non me conto sobre este poema, hai, en fin, ríos de tinta. Efectivamente, os señoritos nese tempo consideraban que as mulleres eran a presa, igual que agora, pois nos nosos tempos, os productores de cine, ou, en fin, estas... Sí, o mito. Exacto. Entón, pois, claro, o enuncialo desde a voz da violada, pois muda totalmente. E nese capítulo, como di Teresa, utilicei outros poemas de Pondal para contar esa historia terrible da rapaza violada, porque Pondal era un gran poeta. A mí ese poema me parece terrible, non? Pero como Silvas Mouras, que nas fondas corredoiras estar soes de bergantiños, non? Entón, o de... Uces da Ponte Arantón, non toquei os seus vestidos, é dicir, metín cousas de Pondal, non? E acaba coa campá de Anjóns, non? Pero Marilar, eu, bueno, que temos visto as que cheimos tendo anos, non? Pois, tanto nas películas como nos libros, como na vida real, pois hai algún caso que podes coñecer, pero utilizar ese poema
para contar una violación, puede ser que para mí no libro, me parece pues un momento así de casi que estaba su Ana Casa, es que maravilla. O sea, era como de esa tragedia, contar a través de ese poder. A mí me parece una obra de arte, Marila, esa verdad. Esa parte precisamente para mí era las que más me estremeceron, ¿no? Como día, como canción, cuando comenzamos de Silvio, me estremeceu esa forma de contar un escena de una violación. Estremeceume, yo creo que de este libro quedaréis siempre también con eso y con otra cosa que me gustaría, pues imagino que tío levas a lo largo de todo, también como un tipo, un fío conductor, esta rapaza Xisca, ¿no? Como otras mujeres, o sea, es decir, a febleza das mujeres como grupo social, é a febleza fronte a un sistema patriarcal, ben? Pero ao mesmo tempo a fouteza de nós como grupo e tamén se temos unha rede que nos recolla de mulleres e esas más de mulleres que se sean capaces de servirnos de escala para ir subindo e para entón, que outras mulleres axuden a aprender a ler, que outras mulleres axuden a que a mí me parece que ao longo da nosa da historia da humanidade son os momentos donde sí. donde Dalvisca dice ainda hai luz, ¿no? Claro, porque sí, isto nesa febleza tamén. No, es totalmente certo, pero claro, esa cuestión de compartir coñecemento, que a mí é que digamos que unha das cousas que máis me interesan na miña vida, porque tamén dediquei a parte profesional da miña vida a toda a cuestión justamente de compartir coñecemento na aula, coñecemento de ciencias, pero e un momentiño, porque podíamos falar destas mulleres que ensinan a ler, que bueno, Paquita inventado, é dicir, o nome a muller existiu, era a muller de confianza de Juana de Vega e efectivamente morre no momento en que chega Arenal, xa que eso sí, o que pasa que despois a relación con Xisca pois é inventada. Pero quería comentar o das reifas, porque incluso nunha reseña do libro que saiu, cando o libro saiu en castelán en decembro, pois unha reseña que saiu en Infolibre, pois moi elosiosa, decía que utiliza moi ben cousas da cantigas populares como as cantigas de desafío. Eu recibín polo menos un par de correos electrónicos de xente que me coñece, tamén me preguntaron algún club de lectura, onde están as reguefas de Pepa Loba? Como, de onde as sacaches? No, es que nina seu, discúlpame. As reguefas de Pepa Loba son túas. Claro, están. O sea, a ver, en todo o que pasa que parece ser que ao final, cando eu poño os agradecementos, está como moi discretamente posto, porque di, para construir as reguefas, ou algo así, non me acordo, xa como está... claro, utilicei o libro de, en fin, o que hai de bueno, hai varios, pero non me acordo agora do título popular de Xocas de Xaquín Lorenzo, está en internet agora, pero bueno, é que na casa familiar do meu home, a ver, para a construcción. Perdón, leo as agradecementos de Marina porque non lembras o nome para o título, Cantigueiro Popular da Línea Baixa. Cantigueiro Popular da Línea Baixa de Xaquín Lorenzo. Efectivamente, entonces, quero decir, lín iso para inspirarte, non? É decir, a ver como despois que as reguefas lo sabes como é, como unha improvisación, hai frases que se repiten e entón, veña lá, miña señora, non sei que, pero eu o que quería era contar aí a historia de Pepa Loba. Estou moi contenta de que moita xente pensou que eran reguefas auténticas 100%, non? Porque incluso unha persoa me preguntou, pois é que busco en internet, non encontro, non, a ver, é que non a podes encontrar. Pero, volvendo ao que dicía Teresa, o que sí quero dicir é que a historia de Concha Arenal e Juana de Vega indo ao cárcere a ensinar a ler é unha historia real. É dicir, podedes ver unhas contas da Sociedade de Madalena, as pizarras, as lousas escolares. É dicir, isto foi así. Entón, é algo que agora nos pode parecer, non? Que,
En fin, eu, tamén por algunha outra crítica dixeron que como que é unha novela demasiado feminista ou algo así. Bueno, a ver, eu son feminista, non teño outra, non teño outra ollada, pero eu non son afeccionada aos panfletos, ou bueno, sí, cando fai falta escribo un panfleto, vale, pero si ledes as columnas que fago en Nos Diario aí de cando en vez, me vai a man cara o panfleto, pero quero decir que a literatura non é para facer proclamas, eu o que quero que a xente aí tire as súas conclusións. Tamén me dixo unha persoa, que queres unha entrevista, que queres que a xente con isto, non, non, eu o que quero que a xente pense, e entón aí, pois hai xente que pode pensar, claro, que decía Teresa, hai que ver as mulleres como se lles negou, non? Pero o que quería decir é que isto non é un invento agora, que digamos, é que vamos a poñer unhas mulleres. Non, é que estas mulleres crean unha sociedade, son as mulleres finas da Coruña, temos poucos nomes, porque os nomes que temos son as que dan cartos, as que aparecen dando cartos ao principio da memoria, e ademais moitas veces están identificadas polo marido, polo nome do marido. Entonces, por exemplo, hai unha Julia, López Cortón, Julia de Cortón, Julia Cortón, pon simplemente, e eu na novela aparece como Julia Viqueira Flores Calderón, así como se chamaba ela. Bueno, as fidalgas levaban uns apellidos que iban de cinco en cinco, e Julia Viqueira Flores Calderón era a muller de José Pascual López Cortón. Quen é José Pascual López Cortón? O que financia os xogos florais. Neste libro, o álbum da caridade, están os primeiros poemas de Rosalía que se publican, porque son xusto o ano anterior a Cantares Galegos, no 62. Entón, isto organiza a Juana de Vega, financia a López Cortón, e ela era amiga de Julia. Despois, Julia, as fillas, as fillas López Cortón, López Viqueira, unha delas, dúas, son bastante coñecidas porque eran mestras institucionistas da época república, e unha delas era a muller de Cosío, de Francisco de Cosío. Entón, pois, quero decir que eran estas mulleres, a nai de Emilia Pardo Bazán, Amalia de la Rúa, tamén, Amalia de la Rúa Figueroa Somozo, apelidos de cinco en cinco. Amalia de la Rúa era secretaria da Asociación de Beneficencia, eso sabémoslo, aquí non sabemos, Vescansa, Juana Vescansa, e tal, da farmacia Vescansa e dos Casares, todos esos, non? Entón, esas mulleres os domingos ían a dar clase. Pero aí está outro punto que é unha maravilla deste libro, que esas mulleres levanlle libros en galego. Entón hai un momento dunha esto, das presas... Isto está inventado. Claro, está inventado. pero nese invento... Nese invento defensa da propia da lingua, porque mirade, hai unha frase preciosa que eu fiz. As presas falan galego. Ah, bueno, claro, as presas... O povo fala galego. Entón, as presas non sabían falar outra cosa. Esas frases non se falan outra cosa. Cando lle len Cantares Gallegos, unha das presas... Iso está escrito nun libro. Parece imposible. Os libros non están na lingua que las falan. Só esa frase ben, pois, é dinamita. Dicir, se para as presas... Si, eso está escrito nun libro. Si, nos libros non se escribían. Claro. Eso... Isto xa é que eu aproveitei que no ano 63 é o ano de publicación de Cantares Gallegos. É dicir, que tiven pois aí esa fortuna. Juana de Vega sabemos que coñecía a Rosalía. Rosalía non está na novela porque hai ese diálogo cos poemas. Non está, digamos, como personaxe porque non estaba na Coruña en ese momento Rosalía e Murguía. Pero en outros momentos sí que fora os faladoiros. E cando se fai o álbum da Caridade, Rosalía contribúe a maioría, a pesar de que eran xogos florais, Galicia, a maioría dos poemas están en castelán, pero os de Rosalía hai cinco, un está en castelán, que é un poema a súa nai, que morrera pouco antes, os outros están en galego, que son poemas que despois van estar en Cantares Gallegos.
Por iso, seguro que Juana de Vega tiña eses libros. Isto consultei yo o biógrafo, o biógrafo que acaba de sacar unha biografía de Juana de Vega, que é José Ramón Veiga. E un detalle, porque ela falaba dos pobres. Fixemos este ano xa dúas presentacións xuntas, José Ramón e máis eu tamén, porque o último que escribín foi un libro con Emma Pedreira sobre Juana de Vega. Juana de Vega é a muller que desafiou o seu tempo. E el contou a importancia que tiña nese momento estas asociacións de mulleres, porque na cidade da Coruña, repito que tiña 30.000 habitantes, nese momento había 3.000 pobres que non tiñan onde vivir, que non tiñan tal imaginade. Santiago de Compostela, 100.000 habitantes, 10.000 pobres. Coruña, que ten agora 300.000, 30.000. É dicir, pobreza urbana. É brutal. Sí, por eso. Collendo ocio que dicías antes a pobreza urbana. E isto xa, e a ver, acabo porque é moi tarde, a non ser que querades preguntar algo, pero no, é que é moi interesante isto, porque además a xente tende a esquecelo, e eu hai pouco que, a ver, un libro tal, un texto dunha amiga que poñía unhas cousas da vida, o sea, eran xa no século XX, pero que a xente esquece por completo, ou quere esquecer, non? Porque é duro como se vivía entón. Por que estaban as mulleres na galera? Repito que non o sabemos, pero sí que temos o Código Penal. E por que se metía a xente no cárcere? Por non ter domicilio fixo. Imaginade que alguén non ten domicilio, entra no cárcere e cando sae ten domicilio, non. Ben. Dous, por mendigar. Sabemos que cando algo está prohibido e se prohíbe repetidamente, que está ocorrendo? En Santiago non hai ninguna normativa, verdade, en este momento, vos sabedes máis que a min, seguro, de normativas, que diga que se prohíbe tirar desde as fiestras, baleirar os penicos, os orinais, nas cabezas dos viandantes. Verdad que non hai un decreto sobre iso? Bueno, pois no século XV sí que había. Por qué? Porque facían, non? Entón, cando se repetidamente se di que non se pode mendigar, terceiro, por roubar. Pero era roubar pan. Para comer. Claro, porque tamén na novela hai un momento que eu falo con Ción Arenal, este alendo Os Miserables, que se publica o ano anterior. Si viste esa película ou leste esa novela, Jean Valjean está no cárcere por roubar pan, non? Ou xa por isto, por prostitución, por abortar ou tal, pero esa era. Así que... Do mal vivir. ¿Eh? Claro. Mal vivir. E acabo co título porque hai xente que me pregunta, é que estaba a cita, pero quiteina. Por que o título As malas mulleres? Porque unha monxa no século XVII, 1608, escribe unha carta ao rei Felipe III. Creo que era o terceiro, pero sí, un rei Felipe. Escribe unha carta a Felipe III e dille, igual que hai galeras, sabedes que eran as que remaban, para os homes ten que haber galeras para sacar as malas mulleres da rúa. E entón, pois dicen, título para a novela. E esas malas mulleres que te ibas facendo como... O sea, a novela de Marilar, se non a leíches, tedes que leela por que meterse e entender ese mundo, ¿no? Ese mundo tan perto de nós, finalmente, na Coruña, das nosas avoas, das nosas bisavoas, dos bisavós, ese mundo urbano de pobreza, pero a humillación tamén, ¿no? A esas malas mulleres había comillanas. O primeiro a cortarlle o cabelo, ¿no? Como unha, o sea, eran estas situacións. E despois a mí gustaría preguntarte unha cosa, porque tiña ganas que chegase este día. Chegou ademais despois de aí dun cataclismo que houve hai pouco nunhas eleccións. Cales son os morcegos, Marilar? Cales son eses morcegos que cizaguean e que voan tan rápido? A ver, volvo un momento de rapar o cabelo. Eu sempre digo nos encontros e tal que empecé a escribir a novela porque vin aquela frase de Concepción Arenal de que había 300. Pero hai pouco pediume a poeta María Sánchez,
Unha muller maravillosa, se non lestes Tierra de Mujeres, vos lo recomendo. Témola en Galicia agora. Vive no Sabiñao, porque o compañeiro galego acaba de empadronarse no Sabiñao, estive hai pouco con ela. Ten un blog que se chama Las Entrañas del Texto. Podemos pasar por correo. E entón pediume que fixese algo e aí van por como escribiches un libro, neste caso este, e tamén algunhas imaxes. E entón eu rescatei os cadernos nos que anoto cousas e vin que a primeira anotación que tiña da biografía de Arenal, de Ana Caballé, é unha frase de Conciano Arenal que di: as mulleres nos hospitais rapábanlle o cabelo ao entrar para vendelo, di ela. E entón eu non lembraba que eso foi o primeiro que anotara, pero así empeza a novela, as tesoiras escintilando nas mans do home. Teño que decir que ten que ver tamén con a experiencia infantil moi dura, A min raparonme o cabelo cero cando tiña 8 anos por un eczema, como unha historia que contei na Bandas en Futuro, é dicir, a protagonista pasalle eso, e os meus pais, que, en fin, serían excelentes persoas, pero eran un pouco sádicos nese aspecto, obrigáronme a ir ao colexio, a escola, cun gorriño de lá, cando eu era unha alumna boísima e podía ter pasado 3 meses sen ir ao colexio mentre me medraba o pelo, non teria pasado nada. Pero entón vos podedes imaginar, porque as nenas, aunque les sean nenas, son moi cruéis. Entón supoño que por iso, pero esquecera, que era iso primeiro que lín. Pero ben, vos sabedes que as mulleres se lles rapou o cabelo sempre como castigo, non? E Arenal aí di tal. Ela fala dos hospitais, pero eu imaginé que era a forma de empezar. Escribín que levaba, que lle deran un farrapo gris, non sabía de que cor era a roupa, e despois, xa lendo outro documento de Arenal, encontrei que efectivamente os uniformes eran grises, pero é que non podía imaginar outra cor. Entón, o que preguntabas... Quen son os marcegos? Os marcegos. Eu sempre deixolle o libro algunhas amigas, mandei no Blanco Amor, porque ademais é que en agosto decidín, estaba escrito primeira persoa aparte de Xisca, decidín que non podía ser, pasei na terceira persoa, entón non me deu tempo a mandárllelo antes, non? Entón pasei yo despois, están nos agradecementos. Unha das persoas que o leu vai ser alcaldesa pronto, que é Berti San Martín, por certo. E algunhas das sugestións que me fixeron, sobre todo unha delas, escritora, non foi Goretti, pero igual, pois levaba moita razón e cambiou o final respecto do Blanco Amor. Pero despois, pois eu había un capítulo que non estaba eu contenta de como estaba, que era ese dos morcegos. Un capítulo de Concepción Arenal, cando está xa ao final. E a novela estaba xa a primeira edición impresa. Pero eu entón pasei ya o castelán, o sea, reescribina, ¿no? Escribina en castelán. Despois xa sabedes que se publicou en xordica. E entón, pois, susto no momento que estaba escribindo outra vez ese capítulo, dixen, xa sei. E entón, cando apareceron os morcegos, pero non é que os morcegos, eu teño moitísimo cariño aos morcegos, pero o que aparece ali é que ela di que igual que os morcegos van distintos pasaros, en verdade que son bióloga, que a xustiza vai en zigzag como os morcegos, é un pouco iso, e ela está intentando que o seu fillo, que non viviu nunha aldea, pois que distinga os morcegos dos pasaros, pero eso está a partir da segunda edición. Unha metáfora maravillosa, os morcegos zigzagueando. E despois, non sei, pola miña banda, simplemente porque un pouco tamén como nestes tempos, non, onde parece que todo está xa conseguido, que nada pode que nada pode mudar, que os poucos son moi os poucos dereitos ou eses pasos que dimos cara adiante as mulleres en sociedades como a nosa, unha sociedade occidental europea, que non é posible dar marcha atrás, porque sobre todo as nenas e as mozas, cando falas con elas, pensan que as cousas, que o tempo é lineal, o tempo é circular,
O tempo ten bueno, esperemos que circular non, pero é circular, pero quizás sí que é circular. Entón, hai un aí que me gusta que o leras ti, porque as escritoras ledes moi ben, ademais, que esos documentos, ese documento apócrifo de como eran os contratos das mestras, non? Os documentos que están ao final da parte 1 e da parte 2 son documentos históricos, tanto claro. O do señorío de Vizcaya, claro. O sea, porque eu quería... Claro. A mí gustan os textos híbridos, entón igual que hai cartas, pois parece que a xente non cree que a vida nos cárceres fose así. Entón, ese é completamente histórico, o sea, o digo final, además di de onde está tomado. E as memorias mestras. Da Sociedade de Madalena tamén. O contrato de mestras anda por aí, toda a xente do ensino o coñece, pero non hai en ningún sitio documento. É dicir, non hai ninguna prova de que eso non se xa inventado, vou non dicir. Entón, por iso puse un documento apócrifo. O que pasa é que se non é así, pois é dicir, algunhas cosas son verosímiles, porque eu o que si teño son cuñadas que, bueno, unha delas morreu hai 3 anos, que Paz López Facal, pero que foron mestras nos anos 60 en Galicia, e outra xente que non son familiares, pero que coñezo. E esas mestras que estaban no rural, digo vos que a súa vida era durísima. Moitas veces vivían na casa, porque era, en fin, a casa e a escola eran o mesmo. A súa obriga era limpar, o sea, antes de encender, por suposto, a estufa, o que houvese, pero limpar, vamos, a mí unha das cuñadas me ten contado que estaba na Costa da Morte e entón decía as nenas máis bellas, estamos falando de primaria, pero as que tiñan máis idade, axudábame a traer baldes para fregar o chan. Non había agua corrente, tampouco. E despois, porque ademais, as veces as casas esas estaban en lugares isolados, e entón os mozos ian pola noite a, bueno, unha delas contábame así moi finamente, na que coñezo, venían a decirme cochinadas, o sea, que decir, imaginade unha rapaza de 21 anos, o sea, entón pois si, debeu ser bastante duro, pero eu sospeito que é inventado, e ademais en América, non sei se do norte ou do sur, porque a palabra xeladerías, é moi argentina. O sea, en Argentina hai xeladerías. Aquí tardou moito en haber. Non creo que houvese... Porque en Argentina había tradición italiana. Isto é o que penso. Aquí xeladerías empezou a haber cando eu era nena, nos anos 50. Eu lembro en Madrid as primeiras xeladerías que nos parecían cousa do outro mundo. Porque o que había antes era un sitio onde se vendían xelados, que é distinto, un sitio onde ti os podes comprar. Bueno, hai agora aquí algúns, vou aproveitar para facer propaganda, Bico de Xeado, pero... Estamos un dos. Pero non un sitio que ti te sentases en plan cafetería, como si que hai en América. Pero bueno, pero ese documento que se pode ser de outras latitudes, pues de alguna maneira... que nos serva que todo non está, que non todo es, que nada é estático, pero no, que claro. A historia é un proceso dinámico. En Estados Unidos acaban de quitar eso directo claro, aborto. O directo aborto, entón, este libro onde aborto é un elemento importante. E hai máis países onde as claro. Mulleres non teñen todos os dereitos, e o que pasou en Afganistán. Pues, sí, pues igual que estas nenas, pues estaba aquí cando esa película fermosa de Afganistán daquela nena que se chamaba Buda estoupou de vergoña, ¿no? Aquela nena pequena que non podía estudar e ela quería estudar, que comeza cando os talibáns estoupan as esculturas de Buda naquela montaña. Marilá, unha maravilla, unha sorte que te teñamos aquí, que escribas así de ben, que nos contes e que nos deixes para a posteridade, para todas nós e para as que veñan detrás, o que pasaba, como era, e aínda posto agora mesmo pues os mesmos problemas de outra maneira, con outros mecanismos, pero de igual maneira. Por lo tanto, a memoria é precisa. E ti aquí deixaches para a memoria un dos libros máis fermosos
Bueno, sobre, no, sí, porque cruzas la vida de moitas mulleres, cruzas esas mulleres que a historia notó entre laureis, pero tamén as desconhecidas, ¿no? Esa Xisca, esa Paquita, esa Pepa Loba, que esa é menos máis coñecida, porque porque finalmente eu que Pepa Loba, que dicías ti, aparte de que existiu, eu creo que se converteu en toda Galicia como un sinónimo de liberdade das mulleres, ¿no? Porque ao final a Pepa Loba estaba en todos os sitios, era imposible, a ver, e estaba igual, aparecía en Lugo, aparecía en Ourense, que aparecía nunha montaña de Coruña, e dices, ah, pues, a ver, parece ser que era da Estrada e que era a zona aquella, pero, claro, vamos, claro, da Estrada, pero bueno, cual de seda, ¿no? Pero quedou como unha, bueno, sí, sí, como unha revolucionaria. Moitísimas, sí, gracias. Gracias, Marina. Se non pechamos o clube de lectura. Esto se está apagado, ¿no? Sí, está. Este está encendido. Sí. Bueno, o primeiro dar vos as grazas dúas por facernos pasar este rato tan bo, por lo menos a min. Bueno, quería darlle tamén as grazas a nova Xunta de Goberno e ao decano por recoller este clube de lectura, que é o proxecto estrella do Hai Mulleres dos últimos tempos, que se lle ocorreu a Carmen hai un tempo, do que temos disfrutado moitísimo todas neste tempo. Quería, bueno, os meus máis sinceros parabéns, decirche que a próxima vez que vaya a Rúa Galera vereina de outro modo, porque eu tampouco sabía que era que o nome viña de a cárcel. Hasta aquí tamén, que quero dicir que eu empecé con iso, dicíame que non, é que aquí había unhas carretas que chaman galeras. Despois Luz Méndez, que é unha documentalista da televisión, tamén académica correspondente, anda aí fuchicando nos arquivos da catedral, que é o que debe haber aí, e entón aí encontrou que aí había unha galera. Así que houve 40, máis de 40 en toda España. O que pasa é que é unha memoria borrada. Cando presentei en a finais de marzo ou a principios de abril a novela en catalán en Barcelona, ao final veo unha muller, a que lle asinara, e díxome, estou facendo unha tese sobre a galera de Barcelona, que despois dixen, ou puiden pedirlle o enderezo electrónico ou algo, pero vamos, dixenlle, bueno, pois faimos a ver si, o sea, que quero decir que acabará a venda. Eu penso que a próxima vez que vaya a Coruña pasarei pola calle de Galera e intentarei facerle unha homenaxe a estas olvidadas, ademais das que nos precederon e fan que estemos todas moito mellor. Pero bueno, quería facerche unha petición, ou mellor un pouco osada, pero bueno, cando leemos o libro, bueno, pois dannos arrepíos, rabia, eso, pero tamén imaginamos esos lugares, imaginamos a rúa, imaginamos o edificio, imaginamos as casas das malas mulleres, a celda. Bueno, como estamos no colexio de arquitectos, imaginamos espacios, pero xa leín o libro, xa os imaginei, quería que algún deses espacios, ou como era edificio, como imaginaste? Ou a celda, ou os pasillos, non sei, o que queres. Sí, sí, é unha boísima pregunta. Un dos moi, moi pocos artigos que hai sobre o cárcere, o sea, que menciona o cárcere da Galera, é un de Minerva García Romay, me parece que é unha arquitecta de Coruña que traballou, o sea, ten varios artigos sobre arquitectura carcelaria, e entón ten un plano. Non está, bueno, é que claro, a novela non ten imaxes, pero o libro de Juana de Vega sí que ten imaxes, tan galaxia tamén, e así pequeniño, e nese libro eu escribínlle a Minerva e pedínlle permiso para reproducir
é simplemente un plano da Coruña onde se ven os moitísimos cárceres que houve e ali entre outros está a galera. Claro, era un edificio que non foi creado para cárcere, é dicir, que despois houve outros que sí, e senón que era un caserón, un palacio, máis ou menos señorial, que foi utilizado durante bastante pouco tempo, porque despois enseguida pasaron o parrote. Realmente, se ti pasas agora por ali, o sea, na esquina, non me acordo, pero está facendo casi unha esquina, bueno, é outro o edificio que hai agora, pero distía que é imposible que neste espazo houvese 300 mulleres, pero claro, como estaban, non? Entón, eu resultaba moi difícil imaginar eso e como serían, o sea, nese momento. Hai algúns estudos sobre cárceles, precisamente, pois non me acordo en que ano, pero antes da novela, saiu a tese de Gutmar Gómez Bravo, un catedrático de Historia Moderna da Universidade Complutense de Madrid, que fixo a tese sobre cárceles do 19, e é un home, bueno, ten un grupo de investigación sobre a Guerra Civil e o franquismo, eu coñecino despois. Pero, claro, pois eu o único que se me ocorría estarían xuntas, evidentemente, pero como sería? E a verdade é que o único cárcere que estiven dentro, pero non ten nada que ver con o noso contexto, é en Hanoi. Hai un cárcere famoso, non me vou lembrar o nome, pero é o cárcere que crearon os franceses, onde tiñan os vietnamitas, e que despois, cando tomaron Hanoi, pois eles utilizaron, no, por exemplo, para os pilotos e tal, pero que se comportaban ben. E entón aí eran naves, e nesas naves había cemento, e bueno, había como uns bancos de cemento, pero claro, estamos falando do século, o sea, do século XX, non? Da Guerra do Vietnam. E neses, o sea, como eso, tiras de cemento, pois ali decía que colocaban, que nin sequera era un xergón, sino que era onde se deitaban os presos, non? Había incluso en algún sitio un maniquín, si eu, foi o que tomei. Moita xente me dixo, é durísimo, o que contas do cárcere pareceu-me durísimo, hai diferenzas, porque aínda antonte, dixome unha persoa, o capítulo que me pareceu máis duro foi o de Lombrigas. Sí, tamén. Pero bueno, o do cárcere é moi duro, pero eu este ano vi un documental, non unha película, un biopic que fixeron sobre Simón Bail, non sei se o vistedes, porque durou moi pouco tempo en Santiago, chamase Simón Bail, unha muller no século, algo así. Que é un personaxe moi interesante, non? Unha muller, bueno, sabes que era xudea, estivo en Auschwitz, conservadora, teóricamente, pero foi a muller da lei do aborto en Francia, foi das primeiras de Europa. E que despois estiven en varios sitios falando da novela, por exemplo, hai 15 días estiven en Copenhague, todo estiven mirando en que ano en Copenhague, o sea, en que ano en Dinamarca, ¿no? Pero foi despois. E entón, na película, repito que é unha película, pero creo que está moi, moi ben documentada, o que eu non sabía é que esta muller, antes de ser, bueno, ministra de Justiza, presidenta do Parlamento Europeo, que foi a primeira, foi, non sei como se chamaba, non me acordo, pero, en fin, o equivalente a directora xeral de prisións ou algo parecido. E entón, pois, hai unhas escenas na que ela vai a uns cárceres en París. Bueno, e outras en que vai xa tremendos en Arxelia. E o cárcere de París é arrepiante. O sea, esas imaxes que supoño que non... Nos franceses, además, que chovinistas que son, en fin, con todo cariño, non creo que poñan unhas imaxes tan horribles si era tal. E entonces ali o que hai é unha sala onde hai unha letrina no medio, na mesma sala, unha letrina no medio, e hai unha cantidade de homes por ali, medio amoreados. O sea, a mí lembrome máis as imaxes que vemos pois da época da Comuna ou da Revolución Francesa, de cárceres, pinturas, no que hai un montón de xente encima da palla con grillóns e tal, e entón dixen, pode ser que me quedase curta, incluso,
¿no? Puede ser. Porque hay una película sobre cocción anal, una de estas TV movies, de Zaza Ceballos, me parece, que está bien, pero bueno, no aparecen así muchas y más, aparecen las presas haciendo cosas, pero no muita cuando estaban, y no sé qué documentación teñen, pero no muita, porque para empezar, a ver, que está bien, y las actrices son impresionantes, claro, a ver, pero son Rosalía Dans, una y a otra, bueno, igual. Pero lo que quiero decir es que chaman yo todo el tiempo comandante o de la prisión. De feito, cuando empezara, chamaba yo ese nombre cuando empecé la novela. Después, linga a memorias de la Sociedad de Madalena, vin que era alcaide, ¿no? No, no un comandante. Pero, claro, eso tienen que imaginarlo. Y ese, esta semana, o lunes, estive en un sitio terrible, que é na excavación do campo de concentración de Jadraque, Guadalajara. Porque a seguinte novela ten que ver con iso, é unha historia de un tío meu que foi guerrilleiro, estivo, morreu, o sea, mataron, no, vaya, en 1947, en Alicante. Bueno, sabedes que aquí houve até 52, sí. E entón ele estivo no campo de Albatera, que é o campo onde foron, bueno, en fin, Max Haut, os líderes do... bueno, total, que ando, en fin, conectándome por internet e preguntando cousas e tal, e fíxeme amiga de varios dos arqueólogos estes, e Jadraque está escalando, bueno, hai dous, Ruiz Casero, Alfredo González Ruibal, é un galego, o sea, que do CSIC, vamos, do INCIPIT. E entón Alfredo, que ele era a novela, vamos, incluso sacou varias cosas en Twitter e tal, decíame, é que, porque ele decía, é parecido, o que facemos nos e o que faz ti, non? Creo que incluso puxera en Twitter así, porque nos excavamos para encontrar o que tal, e ti excavas tamén, pois, ben, sí. É que eu creo que cando lle mandara o libro puxeñe unha dedicatoria tamén dese estilo. Pero ele decía, o que pasa é que decía a min a novela emocionándome moito porque vía a vida desa xente, porque eu non son capaz, o sea, coa arqueoloxía podemos decir, a ver, pasou isto, non? Pero a vida, o sea, o que era unha persoa tal, claro, non podemos reproducir os campos de concentración, en fin, si non se sabe nada dos cárceles, dos campos, nin vos conto nada. En maio, non sei se foi o 13 ou así, fixen un artigo no País. Xa, bueno, mandei, non? Pensaba que non... Sobre os campos de concentración. O teño no meu en Twitter, tal, que podes enlazar desde ali. Sí, o 13, eu creo que foi o 13 de maio, así. Porque cando se di campos de concentración, inmediatamente a xente di, Auschwitz, vale, sí, aquí hubo 300. En Galicia hubo 9. Entón, claro, e ele facía esa reflexión, e claro, eu que intentei, pois foi eso, o sea, meterme na vida desas mulleres. Por iso digo que o recurso de Rosalía e do Mudo Core, porque era para min dificilísimo, o sea, xa crear un personaxe de tal, Xisca Pepa Loba, si Pepa Loba sabía ler e tal, sabémolo, pero meterme na vida desas outras mulleres para min era moi difícil, non? Entón, pero bueno, pues, aí estamos na literatura con iso. Claro. Pero os espazos non sei. E a casa de Juana de Vega é a mesma. A casa de Juana de Vega é a que está no 56 da Rúa Real, onde está debaixo Sargadelos. Pero nunca estiven dentro. Teño que... A ver, estiven varias veces, aínda estiven aí 10 días... No, en San Pedro de Nós, sí. O sea, nesa casa seguramente máis é verdade, claro, entón... pero esa casa está reformada. Eu leo o teu libro
como que vea a la Juana de Vega de otra manera, de verdad. De verdad, Marilán. Sí, sí, pero es que Juana de Vega no la conoce ninguén. O sea, claro, él la decía conocida porque... A ver, como persona, que decía Elvira, ¿no? Como se fuera como una película, como... Es que Juana de Vega es desconocida. O sea, eu digo sempre nas presentacións, se fose inglesa, a teríades na sopa, de verdade, vería 50 películas, o sea, que a ver se alguén se anima a facer unha película. Pero aquí todavía xente di, hai unha rúa, ou encontras alguén con Teresa, que vicepresidenta, que estiven aí varias veces con Enrique Sáez Ponte, tamén no premio precisamente de, bueno, de restauración. Pero o único que se conserva é o lagar, o resto está modificado. O que pasa é que sí podemos ver que é un sitio maravilloso para estar. A nos agora parece nos increíble que a xente tivese unha casa na Coruña e a 7 kilómetros tivese. Pero sabes que, Marina, pero o que dices tes moitas novelas todavía, porque a Juana de Vega é o patrimonio que deixa para modernizar o patrimonio. Sí, sí, é unha fundación. O patrimonio que deixou para modernizar o agro galego, o rural galego, que a día de hoxe, a cantidade de cousas que se fan. Sí, si entrades na web da fundación. Impresionante. Claro, é que eu, o sea, coñecía Steven Ali, pero que ademais no último ano Steven dúas veces escoitando o que fan, porque unha vez púsose en contacto conmigo a través de unha amiga de tal, Manuela Carmena, que viña a Coruña a dar unha conferencia a presentar un libro e quería ir á Fundación Juana de Vega. Entón esta amiga imaginou que teria conexión, cosa que era certa, pero e entón estivemos ali e Enrique Sáez Ponte explicoulle, en fin, con bastante detalle, pero hai 10 días, o sea, non o venres pasado, o anterior, participei nunha xornada sobre Juana de Vega na Fundación en Oceida, e na Fundación o director, José Manuel Andrade. Deunos unha, vamos, conferencia magnífica contando cousas, só un par de cousas porque me quedaron moi grabadas. Observatorio eólico. Eso montou a Fundación Juana de Vega, no, hai 10 anos ou algo así. Bueno, no en 2014, me parece. Ti me corrixirás. E xa decían, está claro que non podemos seguir así, combustibles fósiles. Galicia ten unhas condicións de vento incribles. Ao lado de Casa de Ramón hai un sitio que se chama Porta Ventosa. Non teño metido nun conto. É así, non? Pero, claro, ten que haber un control, non se pode facer en segundo que espazos e, sobre todo, ademais, ten que haber un retorno para os propietarios. Cando tivemos o bipartito, a que Teresa formou parte, fixeron unha lei, existiu, fixeron unha lei na que había que, digamos, negociar cos propietarios e tiñan que cobrar ou non sei cantos beneficios. É que eu non me acordo como é, pero eu leo o exemplo. En Dinamarca, en Alemania e tal, pois é o 7, o 10, ou non sei que, e aquí é o 2, por exemplo, o 1,8. Claro, que foi o primeiro que fixo Feijó en 2009, cando foi? 2009. O día seguinte, o mes seguinte, cambiou ese decreto, de maneira que agora, como contaba Andrade, que vamos, é un home moi serio, non é ningún isto bolivariano, así e tal, é que realmente están estafando a xente, porque ás veces, o sea, puseron que había dereito a expropiación. É que parece mentira, non, que vivamos en 2023. Entón, observatorio eólico, eso é importantísimo. E bueno, pois Fundación Juana de Vega. Outro, o leite. Até hai nada, o 70% do leite de Galiza saía en bruto. E despois, por aí, onde fose, en Francia, eu que sei, en Asturias, tal, e non lo devolvían como yogur e tal. Grazas ao traballo da Fundación Juana de Vega, neste momento, estamos no 60 que se procesa en Galicia. E queren chegar en 2 anos 70. O sea, é que quero decir que temos riqueza,
bueno, en fin, no, non quero soltar o panfleto. Votade ben, eh? Pero que esta muller que estaba metida nos cárceles, que se preocupaba, deixou tamén un patrimonio que nos está axudando no 2020. Bueno, que foi moi ben xestionado. Está moi ben xestionado. Ahora, último recorte sobre Juana de Vega. Na presentación do libro da vida de Juana de Vega, xa que digo, literaria, que é unha cosa moi rara, que porque fala en primeira persoa Juana, porque ela dixo memorias, que algunhas están utilizadas aquí, pero falan as cidades, eso foi unha idea de Emma, que fantástica. E entón, nesa presentación, Inma Otero, a persoa que o presentou, bueno, que é profesora e crítica, é de Carral, e entón, en Carral, todos os anos, represéntase unha obra de teatro de Manuel María, gran escritor e belísima persoa que eu coñecín. E esa obra que se chama Abril de Lume, Ferro, dixo, encima creo que está colgada en internet, non a baixei, Juana de Vega aparece como unha señora que era contrario ao galego, o cual, non, o sea, é dicir, organizou, este non volo pasei, pero organizou os florais, o sea, contrario ao galego, nada, os pais eran de aldea, o sea, vamos, Ramón Veiga dixome, con toda certeza, falaba galego, falaban todas nesa época, tamén a Pardo Bazán, non? E segundo, que se opuso ao pronunciamento do 46, o dos mártires de Carral. Claro, o dos mártires de Carral organizouse na súa casa. Vamos a ver se nos aclaramos. O dos mártires de Carral, o ano pasado, porque era 150 anos da morte de Juana de Vega, a biblioteca da Diputación de Coruña puso online unha serie de documentos e entre eles estaban, ai non, perdón, me estou liando, non, puso, bueno, non sei se puso estes, os que eu metimos nesa biografía están nas memorias de Juana de Vega, o final, e son tres ou catro telegramas do capitán general de Coruña, o que mandou fusilar os mártires de Carral, no que di a señora condesa de Mina, que era muller de a viúva de Espocimina, a señora condesa de Mina é unha muller máis perigosa que moitos homes pola súa afouteza, ousadía e coñecida propensión ao mal. A mí encantoume da propensión ao mal. E entón, todo o mundo sabe que se organizou isto na súa casa e o único que se pode facer con ela é desterrala, porque senón volverá a organizar outra. Mandou varios e ao final non a desterraron, era a viúva dun heroe, eso sempre di Ramón Veiga, ela puido facer eso, porque, pero, claro, entonces, ás veces, os presuizos que tamén se crearon desde algúns sectores, xa digo, eu, a Manuel María quería moito, pero está claro que non se documentou, non? E entonces aí quere poñer os bons e os malos, e a mala é Juana de Vega, vaya por Dios. Pero bueno, veña, é moi tarde. Moitas gracias as dúas, moitas gracias a Marilar. Eu escuitei por primeira vez a Marilar nun podcast sobre falando sobre matriarcado. Teño que darvos esta dica as Women's Planers. Dixen, Marilar é unha persoa estupenda para estar nun clube de lectura, sabendo tamén Teresa como é esta conversa. Pois creo que é especial, vai quedar no rexisto do Colexio de Arquitectos. Moitas gracias por vir, moitas gracias a xente que está vendo online. Despedímonos durante unha época polo verán. Xa veremos cal é o futuro do clube de lectura. Moitas gracias a todas. Moitas gracias.